Pecha os ollos e imagina. Imagina que a educación do teu fillo é distinta. Imagina que o seu educador o acompaña e orienta na construcción global da súa personalidade. Imagina un lugar onde ser, experimentar, crear, sentir, compartir e celebrar son tan importantes como saber. Imagina que o protagonista da súa propia aprendizaxe traballa transversalmente e aprende facendo. Imagina que como familia es testemunha de como teu fillo medra e integra as súas experiencias. ¿Crees que teu fillo sería máis feliz e aprendería máis e mellor? Nos centros educativos La Salle non necesitas imaginalo. Grazas ao novo contexto de aprendizaxe, esta realidade vívese dentro e fora da aula. Porque transformando a educación, transformamos o mundo. Xuntos, facémolo posible. La Salle.